poñíamos 6 persoas. Como que falta... Tanta xente, a vexo. Bueno, comezamos. Boa tarde, todos e todas, equipo directivo, profesorado, persoal non docente, familias e, por suposto, compañeiros e compañeiras. Estamos hoxe aquí para representar os 3 bacharelatos. O de Humanidades, onde aprendemos a darlle voltas a todo ata o infinito. O de Ciencias, onde todo tiña fórmula menos a maneira de sobrevivir aos exames. E o bacharelato xeral, que foi unha gran opción para os que estábamos un pouco perdidos. Acabamos de escoitar a Fátima Donado. Moitas grazas, Fátima, por seres a nosa madriña nesta importante data e por transmitir as ondas desde Monforte de Lemos ata máis remotas tribos amazónicas. Entre exames, apuntes interminables e os nervios da pau, esa palabra considerada tabú para nós, que non houve un só día que non a escoitáramos. Chegamos por fin a este momento de celebración. Por onde empezar? Sí. Comezamos na ESO ca COVID-19 e rematamos o BAC co antivirus. Cal será a seguinte? Cando rematemos a carreira? Hoxe, 21 de maio de 2026, é un día moi especial para nós, xa que hoxe é a nosa graduación. Un deses días tan emocionantes que quedan para sempre na memoria e que co paso do tempo lembraremos con moita morriña, xa que hoxe pechamos unha etapa moi importante das nosas vidas. Foron 2 anos intensos, cheos de esforzo, de madrugóns, pero tamén de moitas dúbidas. Houbo días nos que todo parecía demasiado, nos que pensábamos que non íamos a ser capaces. Pero tamén houbo momentos que quedaran para sempre. As risas nas aulas, as conversas nos corredores, os nervios compartidos antes dun exame, esa sensación de alivio ao sair del, sabendo que xa era un exame menos, aínda que ao mellor sería unha recuperación máis. Aprendemos moito máis que a contidos. Aprendemos a organizarnos, a insistir cando algo se nos resistía, a apoiarnos uns aos outros e a seguir adiante mesmo cando non tiñamos claro o camiño. E iso probablemente é o máis importante que nos levamos destes anos. Agora ábrese unha nova etapa. Cada un de nós seguirá un camiño diferente. Universidade, formación profesional, novos proxectos e mesmo algún aínda estará buscando o seu lugar. E aínda que iso signifique separarnos, non significa esquecernos. Porque todo o que vivimos aquí queda con nós. As experiencias, os momentos, as risas, iso non desaparecerá. A vida é así, ás veces lévanos por camiños distintos, pero sempre levaremos con nós o recordo destes anos, e de algún xeito tamén unha parte dos nosoutros. Pero nada disto sería posible sen as persoas que nos acompañaron, que estiveron aí nos bons e nos malos momentos. Grazas ao persoal non docente, aos consexeiros por darnos os apuntes no último minuto, e ao persoal da limpeza por recoller e organizar as nosas aulas, a administrativa, que sempre estivo disposta a atendernos, pero tampouco debemos esquecernos de quen conseguiu que non nos fuxisen as tipas, grazas a nada cafetería e ao persoal do comedor. Grazas tamén ao profesorado, pola súa paciencia e por exixirnos máis do que pensábamos que podíamos dar. Grazas ás nosas familias por estar sempre aí, apoiando, escoitando e aguantándonos os tres. E, como non, grazas a nós mesmos por non rendernos e seguir turrando uns dos outros. Chegou o momento de comezar a falar do profesorado que nos acompañou durante esta etapa. Comezamos en galego, con Betty, Ana e Pilar. Moitísimas grazas polas vosas axudas continuas e a enorme preparación coa que saímos deste curso, xa que o único que buscabades era que as nosas probas PAU fosen as máis exitosas de todos os institutos. Aínda que hai que recoñecer que ao principio do curso, cando pedíades o DNI, pegatinas e todas esas cousas raras, parecía que máis que un exame íamos ir a unha proba de identidade. Pero, grazas a vos, todo na PAU sairá perfecto. Un breve inciso. Grazas, Ana, polas túas anécdotas que facían as clases un pouco máis amenas e por recordarnos continuamente o de recollar o Celga 4. E, como non, ao apellidarte como Ramón Otero Pedrallo, suspender galego xa parecía un delito cultural.
Por certo, Pilar, os 3 minutos de sentadillas antes de comezar as explicacións foron moi útiles para relaxarnos. Coñecida tamén como Fini ou Faina, que o único que podemos decir dela son cousas boas. É unha profesora que lle encanta dar clase e demostra o cada día. Iso sí, ten un gran talento. É a única persoa que coñezo que é capaz de dar un tema nunha soa clase. Ademais, queremos agradecerche infinitamente o apoio que nos deches tanto na tua materia como en calquera problema que tiveramos fora dela. Por outro lado, gustaríame tamén recoñecer a paciencia que tiveches en Historia da Arte. Que de decir que ao principio arrepentíme un pouco de meterme nesa materia porque a verdade que pensaba que era un pouco rollo, como a maioría da xente que se atopa aquí sentada. Pero estou moi convencida de que se te escoitasen falar con esas ansias, esa maneira tan especial que tes de facelo, seguramente lle encantaste, igual que a nós. Grazas tamén a Ana Delgado por explicarnos toda a historia contemporánea desde un punto de vista diferente. A María Villanueva e a Paula de Inglés. Grazas pola vosa dedicación e insistencia, porque aínda que sabemos que o inglés non foi nin será nunca a nosa especialidade, grazas a vos penso que nunca se me vai esquecer que os talleres que recomend van sempre con ING. Aínda que os verbos irregulares aínda se nos complican un pouco. Mais non nos vamos a esquecer de Victoria, que facía que as clases de inglés foran un pouco máis entretidas. Contigo entendemos que tamén se pode aprender xogando. Por certo, xa me gustaría a min falar o inglés como ela fala o castelán. A Paula de Literatura Universal. Grazas por esas clases tan entretidas perdidos nesas liñas de Frankenstein ou de outros autores un tanto raros. A Flor de Psicoloxía. Falo nome de todos cando digo que sen as túas clases tería suspendido infinidade de exames. Grazas por deixarnos ese tempo que non tiñamos para repasar os exames máis difíciles do curso e por escoitarnos falar das nosas preocupacións sempre que o precisáramos. Pero é que non sou Flor salvo exames, tamén Fede Tix, que compaxinou programación de páxinas web, retoque fotográfico e uns alumnos cansos do resto de materias para dar unha chea de novos programadores que aprenderon que Python é máis con lagarto e Tartar máis cunha tartaruga multicor. A Anabel, profesora de dibuixo técnico, que nunha materia na que é necesario termos a capacidade natural de visualizar figuras nas nosas cabeciñas, fixo que todos os da clase comprendésemos esta materia, que é moi bonita cando se quere aparecer. E se para isto era preciso explicar o mesmo exercicio de 5 maneiras diferentes, a Anabel atoparía o xeito máis axeitado. E para alén das explicacións, benditos sexan aqueles resumos que ti chamabas de aboiña, máis cantos quebradeiros de cabeza me aforraron. E en canto ao Departamento de Filosofía, grazas a Susana e Diogo por ensinarnos que a filosofía non é algo inventado, aínda que nós aquí presentes, algo nos exames sí que inventaramos. Porque sabe Deus quen vai entender o imperativo categórico de Kant sen volverse todo no intento. Iso sí, grazas aos grandiosos debuxos de Diego, que sen eles tería sido moito máis complexo. A Raquel de Ciencias Xerais queremos dicirche que tes unha paciencia infinita, porque xa se demostrou que iso da física e da química non nos vai moito. Grazas por explicar as cousas 1000 veces se fose preciso e por estudar case ao mesmo tempo que a nós todas esas fórmulas e eses problemas raros. A Emilia de Economía, por esas clases tan eternas perdidos entre balances, contas de resultados e puntos mortos. Polos exames sorpresa que nos deixaban coa peor cara posible ao entrar pola porta. Polos concursos e actividades que sempre nos propoñías, aínda que moitas veces non participáramos polo moito que había que estudar. E por ensinarnos que a noite antes dun exame o máis importante é xogar ao Brawl Stars. Temos que agradecerche tamén a tua infinita paciencia por escoitarnos sempre falar en clase e nunca queixarte diso. Grazas por ser tan empático e tan xusto con nós. A Nazaret de Música que nos demostrou que a música clásica pode ser moito máis emocionante do que pensábamos. E que sí, que lle dá 1000 voltas ao reggaetón actual, aínda que, sendo sinceros, non me imagino saindo de festa cunha canción de Pavarotti de fondo. Agora, toca a quenda das mates. Iria, temos que agradecerche toda a tua paciencia, incluso cando nos queixábamos das mates cada 2 minutos. Aínda que ás veces nos custase seguir o ritmo entre fórmulas, exercicios e integrais, sempre intentaches axudarnos e facer as clases máis levadeiras. A Diego Losada, que o que nos deixou máis claro é que a probabilidade de que non saíamos de festa é 0%. E que a culpa de que non houbera silencio na clase era 100% das hormonas. E que mellor non xoguemos a ruleta que sempre vai a tocar o número que non apostemos.
Por certo, moitas grazas por ser o noso guardia de seguridade en León, dormindo diante da nosa porta. Non fose idea de alguén tirarse polas escaleiras. A Carmen, que para máis de algún supuxo un gran reto superar a túa materia, non só polos contidos, senón tamén porque che gustaba poñernos a pensar un pouco de máis nos exames con esos exercicios competenciais que nos sacaban de quicio. Pero, por unha parte, tiñámoslo algo merecido debido a que nalgúna clase que outra non calábamos. Pero, grazas a esos exercicios, démonos conta de que as mates non se chapan, senón que se as entendes un chisco de esforzo pode resolver calquera problema que te propoñas. Non pode faltar, Emilio, a súa obsesión de comprobar todo en GeoGebra parecendo ás veces un neno pequeno con un novo xoguete cando descubría outra función. Tamén cabe resaltar o seu pequeño orgullo madridista que sempre que podía non lo recordaba. Falando de recordar, Emilio, este ano Madrid... Cero, Cero títulos, Cando querras un parry... O Atlético de Madrid canto tempo? Por onde iba? Emilio, como día que por arte de maxia, tras outra humillación do Barça en Champions, publicaste un arquivo indicándonos que era esencial pro exame e simplemente era unha imaxe mofándose do Barça. Ángeles, de religión, a profesora que nos acompañou durante toda a nosa etapa, dende primeiro da ESO ata segundo de BAC. Aguantaches infinitos enfados, gritos, pero sempre contestabas de bo humor, cun sorriso na cara e sempre disposta a axudarnos. Temos todas as túas felicitacións de Nadal ben guardadas para recordar sempre o teu gran corazón. Pero non só foron memorables os teus Nadais, tamén as túas Pascuas na procura de ovos instituto en adiante. Con Noelia, moitas grazas por darnos aqueles doces que escondíamos na biblioteca e ninguén os atopou. Ou grazas por ser esas veces unha nosa segunda titora solucionando os nosos problemas estudiantís. A José Manuel de Física, que nos ensinou que toda partícula ten o seu menor estado de enerxía, ou dito de outro modo, que aquel compañeiro sempre tendía a acabar no sofá. A José Manuel sempre lle gustou traer a física á realidade, como cando fixemos unha xaula de Faraday cun pouco de papel albal e calqueiro outro móvil que non fose do Barça. Ou cando tocou dar física nuclear e aproveitaches para explicarnos como non nos timasen os nosos políticos coa xeopolítica actual. E a Xan, do Departamento de Latín, moitas grazas por teres tanta paciencia ensinándonos a traducir e enrolarte tanto a hora de explicar a historia romana. E tremendo escándalo nos pareceu que o coñecido César estivese con Cleopatra. A Xurxo, de Química, que aínda que nos deses clase pouco máis dun trimestre, deixaches unha pegada en nós que non se nos borrará. Igual que o recordo de cando case quedaste en dedo por mesturar sulfato de cobre con saliva. Contigo aprendemos que a sosa é tan corrosiva como a nosa motivación en maio. A Ana, que lle colleu o relevo a Xurxo. Grazas pola túa paciencia cando bailábamos coas fechas dos exames e polas túas anécdotas e consellos que facían as clases máis amenas. Contigo aprendemos a facer disolucións ácido-base, aínda que as que dominamos son as do ron con cola, e aínda así o pH do día seguinte non é nada neutro. Tamén queremos falar sobre Nerea, a nosa profesora de Física e Química do ano pasado, que a pesar de que ao principio, cando chegamos á presentación e nos dixeron que íamos ter unha nova profe, todos sentimos moito medo, xa que non sabíamos se ia ser boa ou non. Ao final, dende a primeira clase, decatámonos de que é unha profesora increíble. E como non recordar ese día que nos levou a Ourense para ver un partido de vólei relacionado co movimento rectilíneo uniforme acelerado. En canto á lingua castelá, non sabemos nin por onde comenzar, porque coa de profes que tivemos este ano, a Fe, grazas por sempre preocuparte por nós, aínda que non estiveras presente, e polo feito de deixar claro que non temos que competir cos institutos privados. Carolina, nunca xamais viramos a alguén explicar tan ben. Chegaban as túas clases e de verdade que daba gusto escoitarte. Grazas por acompañarnos durante case a metade do curso. E por último, pero non menos importante, Ana, o teu paso polas nosas aulas foi curto pero intenso. Grazas polos teus resumos que nos serviron de moito para organizar un pouco tanta información nas nosas cabeciñas. Non podemos esquecer aqueles xogos de literatura de Bea González. Canto nos divertimos probándose aquela semana na biblioteca, e como aquel esquema do 0,25 en todos os exames que nos fixo entender a literatura dun xeito global.
A María Padrón, a mellor profesora de biología que nos pudo tocar nestes 2 anos tan duros. Porque, aparte de ensinarnos que as proteínas teñen estruturas moi complexas, igual que entender os apuntes ás 2 da mañá, ensináchenos o que é amar de verdade o teu traballo. E aínda que ás veces sexa difícil, sempre tiñas un sorriso na cara. Nunca esqueceremos o medo que sentíamos cando víamos as piruletas en os exames, xa que significaba que viña un examen un tanto complicado. En definitiva, grazas por defendernos, apoiarnos, guiarnos e comernos a cabeza como unha nai para que estudáramos. Porque, aínda que nos ensinara xenética, seguimos sen saber de que nos damos a costume de deixar todo para o último día. E outra cousa, María Padrón, picas ou non? Non fai gracia. Moi mal. E a María Santos e Carlos Parada de Educación Física. Grazas por ensinarnos como hai máis deportes que ao fútbol. Como o judo, que non é cousa de forza, senón de técnica e maña, ou como que os frisbees serven máis que para que os cans corran atrás deles. E que sí, que temos que rematar cos estiramentos. A Maruxa Orientación, moitas grazas por guiarnos cando máis indecisos estábamos. E cantos cafés perdiches por teres que falar con nós nos recreos. Tamén queremos darlles as grazas a todos os nosos compañeros e compañeiras, que despois de tantos anos xuntos, xa case son familia. Por apoiarnos os uns aos outros, por defendernos, por todos os momentos que vivimos xuntos, por levantarnos todas esas veces que non nos sentimos suficientes e por facer destas horas un lugar ao aínda nos peores días sempre apetecía volver. Porque se algo demostramos nestes anos é que somos capaces de todo. De estudar un tema inteiro a noite anterior, aínda que non deberíamos, improvisar as respostas nos exames, ou que ese 2,5 tampouco estaba tan lonxe de aprobado. E como non, agradecerlle a ChatGPT, que entre apuros, a máis de un, salvounos algún traballo e algún exame. Pero tranquilos, o esforzo tamén contou, así que non nos quitei o título, profes. Un título que pode ser o mesmo, pero aquí sentados hai futuros médicas, profesoras, enxeñeiros, físicos, electricistas, albaneis ou até algún influencer. E quen sabe, igual até algún millonario. Así que cando vos fagades ricos, acordádevos de nós. E aínda que hoxe remata unha etapa, tamén comeza outra chea de oportunidades, retos e novos camiños. Levamos con nós todo aprendido, as amizades, as risas, os choros, ese amor que sentimos uns polos outros. E, por suposto, os recordos destes anos. Así que só queda decir, grazas por formar parte desta historia. E moita sorte a todos e a todas no que está por vir. Somos increíbles. Temos infinitos recordos neste instituto e cos nosos compañeiros, como, por exemplo, a loita de bolas de neve en León, os atropelos en Andorra, que máis dun incidente causaron, e os supostos recreos de estudos nas aulas, que máis que estudo parecían charlas. Compre mencionar as bachatas en primeiro, que grazas a elas, máis de algún conseguiu ligar. E, como non, as nosas familias, eses pais e nais que estiveron apoiándonos durante este longo proceso, levantándonos cando pensábamos que xa non íamos poder seguir, e aturando as nosas queixas sobre o profesorado e os temarios. Non nos miredes así, profes, que tamén dixemos cousas boas de vos. Volvendo ao importante, teño a certeza de que sen vos, moitos hoxe non estaríamos aquí, porque sen o vosso apoio nada disto sería tido posible. Grazas por axudarnos en todo o que puidestes, por ser a nosa fonte de desafogo cando non podíamos con todo, por abrir a porta do cuarto ás 3 da mañá mentres que estábamos estudando e mandarnos ir dormir, lembrándonos que unha nota xa máis definiría todo aquilo que somos. Por isto e mil cousas queremos recordarvos que este título tamén é voso. Temos unha sorte inmensa de tervos a noso lado. Por último, temos que agradecerlle tamén este título a todas as persoas que por desgraza xa non están con nós. Grazas por acompañarnos sempre, por cuidarnos e por ensinarnos tanto ao longo do camiño. Aínda que xa non poidamos abrazalos, seguimos sentindo a súa presenza en cada paso que damos. Grazas por ser os nosos anxos. Ali onde estedes, sabemos que estades moi orgullosos de nós, e iso foi o que lle deu a moitos a forza para seguir cara adiante nos peores momentos. Este logro tamén é voso, porque unha parte de cada un deles quedará sempre en nós. Moitas grazas. Bueno, ahora vamos a sacar unha foto todos desde aquí a sorrir. Sorrisos, ¿eh? ¡Victory!
Sí,